Preto dunha hora víanse obrigados a agardar os estudantes noieses tras o remate da xornada letiva para coller o autobús de volta aos seus domicilios. Ante as queixas formuladas polos centros educativos, a Xunta acordou adaptar os horarios de xeito que adiantarán a súa saída ás 3 e 5 da tarde. Este cambio farase efectivo a partir de mañá, día 12. Con esta medida, a Consellería de Educación atende as solicitudes dos centros, axustando o funcionamento do transporte público á súa xornada lectiva, de xeito que se facilitan os desplazamentos do alumnado entre Noia, Porto do Son e Ribeira. Dar resposta a unha demanda e intentando adaptarse ás novas circunstancias, ou sea, por unha parte condicionado por a situación do COVID, pero tamén de cara a esa flexibilidade, incluso fora de esa situación de pandemia. O lógico é, digamos, adaptar a situación de demanda, e creo que é unha noticia positiva a resposta por parte da Xunta para que polo menos eses usuarios pues, non teñan que estar esperando, non teñan que estar condicionando tanto eses desplazamentos como asistencia a actividade escolar e demais, e o vemos como unha boa nova e como un aspecto positivo. Esta liña enmárcase no contrato de concesión para a comarca do Barbanza que entrou en vigor o pasado 23 de decembro. Nese momento fixouse o horario de saída ás 3:30 para atender o traslado dos estudantes o tempo que se daba servizo a outros posibles viaxeiros. Sen embargo, unha vez implantado, constatouse que a maior parte dos usuarios do traxecto son estudantes, polo que se optou pola adaptación do horario da liña.